A última palabra, seguiremos mañá o que pasa con este suizo. 1:15 do mediodía, é momento de abrir páxina de saúde con este asunto que nos preocupa tanto esta semana, estes dous afogados en Galicia. Héctor, dúas persoas maiores. Casualidade ou non, Héctor? Pois non, a verdade é que levamos unha tendencia moi mala e agardamos que isto remate, pero bueno, a verdade é que se vamos a mirar o perfil da persoa afogada, tanto en Galicia como no resto do país, ao final vemos que corresponde a unha persoa maior de 65 anos, home, curiosamente, e que afoga entre as 12 da mañá e as 2 da tarde. Digamos que esas serían as horas máis perigosas ou na que máis afogamentos se producen, entre as 12 e as 2, home e maior de 65 anos. Súrdeme moitísimas preguntas, Héctor, pero primeiro, imos ir con Fátima a esa piscina onde nos van a recordar a todos os consellos que non debemos esquecer se nos atopamos agobiados de súpeto na auga. Fátima, compañeira. Así imos pois descubrir algunha desas claves para afrontar situacións de perigo tanto en piscinas como esta na que estamos de Sigüeiro como no mar. Estábamos vendo a Mencía, estamos aquí con Vanessa. Vanessa, no caso, por exemplo, dun afogamento que nos preocupa, que teríamos que facer? Pois o mellor que podemos facer é tumbarnos cara arriba, como está a miña compañeira Mencía, respirar tranquilamente durante uns 90 segundos, máis ou menos, nada, simplemente facer a estreliña de mar. E un pouco como manter a calma, é algo complicado nestas situacións, verdade? Sí, pode ser complicado, pero se o pensamos ao mellor, é a mellor opción que temos. Estar tranquilos e esperar a que alguén veña a axudarnos. Se, por exemplo, Vanessa, non sabemos nadar, que teríamos que facer para intentar facer esta posición de estrela? Pois iso, intentar facer a estreliña cos brazos ben abertos, as pernas tamén, coller moito aire, porque se enchemos os pulmóns imos flotar máis. Temos que ter en conta que no mar, como a auga é máis salada, imos flotar moito mellor que nas piscinas ou nos ríos ou lagos. Falamos de piscinas, pero no caso de correntes, que non as hai aquí, teríamos que irnos ao mar. Que teríamos que facer se nos pilla unha corrente? Pois se nos pilla unha corrente que nos leve cara dentro do mar, temos que intentar que nos vexa alguén, intentar pedir axuda, facendo movimentos coas mans ou algo, e tamén nunca nadar en contra da corrente, porque o que vai facer é que nos cansemos e non imos a ir. Entón, se queremos intentar escapar desa corrente, o mellor que podemos facer é nadar en paralelo á beira, como a miña compañeira Mencía, movendo en círculos as mans e as pernas, porque é a posición que é máis fácil de nadar. Por último, se estamos moi cansos, será algo similar, non? Sí, o mellor que podemos facer é a estreliña de mar, que é unha posición moi fácil, se estamos relaxados cos pulmóns ben cheos de aire, é a mellor posición para relaxarnos. Graciñas, Vanessa, por atendernos. Pois nada, compañeros, poño en práctica estes consellos e tamén todos na casa. Graciñas. Pois, sen dúbida, é sempre importante telos moi presentes. Grazas, Fátima, compañeira. Seguimos aquí con Héctor, que nos estabas trazando un perfil, pois iso, inquietante, de quen son as persoas con máis risco de afogamento. Xente maior, nos dicías. Claro, porque moitas veces pensamos que son os nenos. Estamos moi pendentes de vixiar os nenos cando están na auga, que é esencial vixilalos, non estar co móvil, senón estar pendente do neno que está na auga, pero a xente maior moitas veces non hai ninguén dende a orilla vixiando a esa persoa maior, que ás veces pois pensa que o corpo reacciona igual que cando era novo e xa non reacciona igual, e ademais ten outra serie de patoloxías que poden afectar. Claro, que explica que o perfil mayoritario do afogado sea ese home maior de 65 anos que nos describías antes? Pois primeiramente tender a pensar que o corpo reacciona igual que cando tiña 20, non? Moitas veces a xente, eu sentiume ben, eu séntome con forza, séntome novo, sí, pero o corpo xa non reacciona como cando tiñas 20 anos. A forza muscular baixa, a capacidade de reacción ante un problema tamén vai ser máis lenta, vai ser diferente. Incluso, por exemplo, se temos que loitar
contra unha corrente, xa non temos esa forza que tiñamos cando éramos máis novos, non? Todo eso vai restando capacidade. Moitas veces os homes pois tendemos máis a asumir riscos que non controlamos, tirámonos á auga e non somos tan fríos de pensar, vale, vou facer as cousas ben e vou bañarme con sentido, non? E logo tamén influen moitas patoloxías. Normalmente unha persoa nova pode ter patoloxías crónicas, pero é menos habitual, pero unha persoa de 65, 70, 80 anos pois pode ter problemas cardíacos, pode ter diabetes, pode ter hipertensión, unha serie de problemas de saúde que lle van condicionar esa resposta rápida na auga. Bueno, de feito, un dos casos desta semana, o primeiro da Pobra, a persoa faleceu dun infarto que se produciu na auga. Claro, aí pode ser por dúas causas. Primeiro, por ese sobreesforzo de estou na auga, estou nadando, estou facendo un esforzo muscular, un esforzo... Ademais, decimos sempre que a natación sempre decimos o deporte máis completo, non? Porque traballa todo o corpo. Claro, de repente, ti meteste na auga, empezas a traballar con todos os grupos musculares, o teu corpo non está feito, é un sobreesforzo para ese corazón, pois que probablemente ten unha arritmia, probablemente tivo un infarto previo, o sistema cardiovascular xa non funciona igual. E logo tamén temos outro condicionante, que é a diferenza de temperatura. Metémonos na auga sen pensar, de repente fora estamos a 35, 40 grados, a auga está a 18 graus, metémonos de golpe, en cuestión de segundos o noso sistema cardiovascular ten que compensar esa diferencia de temperatura. Se temos 20 anos, pois igual o sistema cardiovascular responde quen de compensalo. Se temos xa 70, 80 anos e tomamos pastillas para a tensión, para o corazón e tal, pois igual o sistema cardiovascular non vai reaccionar. Non reacciona. E logo que no afogamento nos vas a explicar agora, Héctor, que como distintas fases, non? Porque tendemos a pensar que algo como moi sensible, alguén berrando, cos brazos en alto, pero ollo... Moi de película. Exacto, sí, claro. Pero non é así, non? Claro, que moitas veces a xente afoga ao redor de bañistas que non se dan conta de que hai unha persoa afogando. Eso é moi habitual tamén, porque sempre asociamos ese afogamento a alguén pois berrando, facendo aspavientos... Eso non é así na maior parte das veces. A maior parte das veces é unha persoa que pouco a pouco se vai quedando, ademais non fai falta moito tempo para isto, falamos dun entre 20 e 60 segundos ocorre xa un afogamento, non fai falta moitos minutos. Entón, o corpo vaise centrar, primeiro, imos perdendo, como decimos, ese control, chega esta fase, a de distrés acuático, na que realmente non vamos, o que se está afogando non berra normalmente porque a súa capacidade de resposta céntrase únicamente en manter a respiración. Respirar como pode, manter a respiración, que os pulmóns collan o pouco aire que entra e non o vai perder en berrar, senón como moito en facer algo de aspavientos coas mans. As pernas que vai facer normalmente como tentar, como se subir unha escaleira. Este movimento como de subir unha escaleira, pero dentro da auga, que non vai funcionar. E coas mans o que trata de facer tamén é como de agarrarse a unha superficie que non hai. Entón, se vemos a alguén que está co corpo tieso, coa cabeza así un poquinho para arriba, xusto a nivel da auga, que casi lle está entrando auga pola boca, e que empeza a facer así coas mans, como tentando agarrarse a algo que non hai, ollo, porque é moi probable que estea sufrindo un afogamento. Os socorristas sábeno perfectamente, detectan o momento, pero non en todas as praias e a todos os horarios temos un socorrista ali pendente. Pois permanezcamos, por favor, moi atentos, coidémonos todos nos nosos areais. Temos varias preguntas de WhatsApp sobre este asunto que teimos trasladar. Héctor, imos ca primeira, que este asunto preocupa moito, eu creo. Debo deixar de tomar a miña medicación se vou ir á praia en días de moita calor? Claro, cando fai moito calor, falamos, por exemplo, de vai cambiar a nosa tensión arterial. Por exemplo, persoas que toman medicación para a tensión, non é raro que estes días se atopen un pouco mareados cando nunca se atopaban mareados. Baixa a tensión arterial, se ti estás tomando unha pastilla para que baixe, igual baixa de máis e atopaste un pouco mareado. Non a imos deixar de tomar para compensar eso pola nosa conta. É dicir, se a tensión baixa, pois imos ao centro de saúde, á farmacia, que non la miren, que non la controlen, pero nunca deixar de tomar a medicación. Ollo tamén se a levamos á praia. Fai moito calor, 30, 40 graus, temos ali a medicación exposta ao sol, pode estragarse, así que antes mirar ben que levamos, que non levamos e onde a conservamos. Pois aí queda ese apunte. Máis dúbidas sobre este asunto dos afogamentos, a ver que nos trasladan. Teño que esperar 2 horas, aí está, encántame, despois de comer para meterme na auga, este é un clásico. A miña nai decía que eran 3. ¡A 3! ¡Guau! A miña irmá e a min tiñanos 3 horas ¡Pobriños! Sí, isto realmente, a ver, é un mito con certa parte de verdade. É dicir, vamos a explicarlo ben para que se entenda. Realmente, o corte de dixestión, como tal,
non existe, ou seja, realmente non hai algo que ti estás facendo a digestión e te metas na auga e de repente esa paella que tomaches, ese garabanzo que tes aí dixerindo, que se corte a digestión e que vayas a afogar por culpa deso. O problema é a diferenza de temperatura. É dicir, ti estás a 40 graus na praia e de repente meteste correndo en cuestión de segundos nun medio que está a 16, 18, 20 graus. Ese shock térmico, esa diferenza brusca de temperatura é a que provoca que te marees, que sincopes, incluso que perdas o coñecemento. Claro, se perdes o coñecemento dentro da auga, afogas, non? Entón, dá igual que esteas facendo a digestión ou que non. A diferenza é o shock térmico, a diferenza de temperatura. Que antes nos explicabas que na xente maior é peor. É peor porque o corpo ten mecanismos para tratar de compensalo, na xente nova, na xente maior ou que ten patoloxías coronarias, ollo, porque non é quen de compensalo tan rápido, é moi probable que perdan o coñecemento, que caigan desmaiados, pero claro, se te desmaias na auga, afogas. Pode ter consecuencias fatais. Grazas, Héctor, sempre, por todos estos consellos 13 e 25